Muy buenas. Grande mayoría sorprenderíalle a dimisión de Nicola Sturgeon. A moitos dos que seguimos a política escocesa sabíamos que tarde ou temprano o desgaste que leva sufrindo Nicola Sturgeon, primeiro polo tema de independencia, segundo polas políticas impopulares que estaba levando a cabo en coalición cos verdes, iban a ter un resultado considerable e un desgaste considerable. E así foi. As críticas internas do partido, sen dúbida, teñen moito peso. Hai varios temas dos que falarei máis adiante que estaban poñendo presión non só a Nicola Sturgeon, senón tamén ao responsable do partido, que é o seu marido, a Peter Murrell. Hai un problema grave agora porque non teñen candidato, non se sabe quen vai ser o sustituto ou sustituta de Nicola Sturgeon e o día 19 de marzo estaba prevista unha conferencia especial do Scottish National Party para decidir que estrategia se levaba adiante hacia a independencia. A proposta por Nicola Sturgeon era unha plebiscitaria en Westminster, cousa que levantou moitísima polémica entre os propios do partido polas condicións das eleccións. Hai outras propostas que decían que Nicola Sturgeon podería provocar unhas plebiscitarias a Holyrood simplemente con abandonar o posto. A primeira hora da mañá, cando se supo que Nicola Sturgeon iba a dimitir, moitos pensaron que era un pouco esta a causa. Realmente hai moitas cousas máis de fondo que irei explicando dende a miña páxina do Mundo de Pilar Aimara. Agora, o 19 de marzo, é esta conferencia especial, veremos a ver que é o que acontece e veremos tamén quen se postula candidato ou candidata ao liderado de S&P e que estrategia hacia a independencia han de ter.